un 5,66% e o paro feminino baixou nun 4,65%. Señora Martínez, datos frente á dramatización. Falar de ofensiva estrutural cando os indicadores avanzan é cando menos unha lectura interesada. A igualdade construíse con constancia, non con alarmismo permanente. Ademais, nesta moción volve a recalcar e o Partido Socialista. Están dispostos a afirmar que o burka é sempre unha expresión libre e voluntaria da igualdade das mulleres? Que non existe presión cultural, social ou familiar en ningún caso? Se non poden afirmarlo con esa rotundidade, entón o debate é legítimo. Non pode pecharse simplemente como fixeron vostedes no Congreso, porque a iniciativa resiste un partido que non forma parte do seu bloque. A igualdade non pode defender un logotipo, ou defendemos principios ou defendemos bloques. E sabemos tamén o que dirá o PSOE, iránse a unha blindaxe, a un ataque fácil. E esa senda non se defende con mocións de copia e pega que presentan cada 8 de marzo sen autocrítica, sen balance e sen recoñecer o traballo que xa se está a facer nesta cidade. Por todo isto, imos a votar en contra, porque esta moción non busca mellorar as políticas de igualdade do Concello de Vigo. Moitas gracias. Gracias, señora concelleira. Ten a palabra o grupo do BNG para... Cada persoa ten o seu espacio e, por lo tanto, temos que respetalo. E se hai que facer algunha aclaración, pois se pode facer noutra intervención. Eu prego que respetemos a todo o mundo. Ben, pois, esta moción do BNG non ten enmendas e a sometemos a votación nos seus termos. Votos a favor? Votos en contra. Queda rexeitada por 3 votos a favor e 20.